descanso eh, don Jaime Delgado Gómez. Esta é a ofrenda floral que Lugo Patrimonio fixo o pasado sábado no cemiterio de Castelo en conmemoración do falecemento de Xaime Delgado, que esta asociación fixo en colaboración coa asociación veciñal as fachas de Castelo. Lois Dieguez, presidente de Lugo Patrimonio, falou sobre a figura de Xaime e a súa chega sobre o estudio do románico. Bueno, Xaime Delgado <coughs> representa realmente dentro deste aspecto artístico un gran estudoso do románico da provincia de Lugo e a son eses seis tomos que ten editado xa desde hai anos e que foi construindo durante tamén bastante tempo. E, e, a parte do seu valor humano, que a min interesoume sempre moito, esa figura humana de Xaime, sempre cos veciños e cas veciñas, na etapa de, do hospital en Lugo, que tamén se preocupaba moitísimo, e despois como estudoso, era un home de unha humildade tremenda, como estudoso precisamente de todos estes elementos, por suposto de, de taboada, tanto do Concello como de Castelo, da súa propia parroquia, e despois como animador tamén, ele era profesor do seminario e como animador tamén de toda esta obra que deixa ahora escrita. Eso é o que vamos a, a, a celebrar realmente todo, porque calqueira persoa hoxe que queira achegarse a calqueira das igrexas románicas que hai mesmo en Taboada ou en calqueira parte da provincia de Lugo, pois ten unha documentación xa moi estudada e moi profunda. Así que o valor de Xaime Delgado é moi grande e para que todos e todas as que queramos saber as nosas raíces galegas pois teña tamén onde acudir, e iso é o que temos que celebrar. A partir das 4 e 30 fixose un percorrido polos lugares dos que fala Xaime Delgado na súa obra, visitando as igrexas de San Pedro de Benvibre, Taboada dos Freires, Santa María de Temes, a sepultura antropomorfa de Castelo, o Pazo de Perrelos e Santa María de Castelo. Arredor das oito e media realizouse a ofrenda floral a Xaime Delgado no cemiterio de Castelo, onde o párroco lle dedicou unhas palabras. Posteriormente, as nove medios existentes participaron na tradicional cea en castelo da Asociación Veciña as Fachas, en a queima de Estarno Castro, alrededor das doce da noite, para regresar a Lugo sobre a unha da madrugada.